unha ocasión clarísima na que estivo a piques de marcar diante de Aulestia. Foise o seu disparo por riba da portería defendida polo gardameta vasco do Cádiz. Aí se procede xa ao lanzamento de penaltis. Aí vemos os habituais xestos de unión por parte dos xogadores de ambos os dous equipos. Emoción total neste escenario. No Ramón de Carranza vanse lanzar os penaltis. Na portería que está á dereita das súas imaxes e vai ser Ferreiro o encargado de facelo no primeiro lanzamento. Víamos a aperta de Aulestia e de Escalona, dous bons amigos formados ambos dous nas categorías inferiores do Athletic de Bilbao. Preparado Ferreiro, marcou na eliminatoria ante o Cádiz. A ver se hoxe non está tan atinado o xogador galego David Ferreiro. Preparado para o lanzamento na portería Escalona. Aí está Ferreiro, Escalona, piques de parar. Escalona, unha mágoa, pasoulle ese balón pegadiño a súa man. 1-0, marcou o Cádiz no primeiro lanzamento. Vai ser Carlos Pita o primeiro pro Lugo. Aí vemos como estivo a piques de deter Miguel Escalona. Non estaba nada ben executado o lanzamento de penalti. É unha mágoa que non poidese rexeitalo Miguel Escalona. Carlos Pita preparado para o lanzamento na portería Aulestia. Aí está Pita, aí está o coruñés buscando o lanzamento dende o punto de penalti. O primeiro pro Lugo. Pita, gol! Gol pro Lugo con serenidade, con tranquilidade. Convertiu Carlos Pita a delicia dos aficionados branquivermellos. Que ben o fixo Carlos Pita, que se xirou cara a bancada dos seus para festexar o gol. O primeiro pro Lugo. Agora vai ser Góngora, o lateral zurdo, pero Cádiz. Segundo lanzamento pro equipo gaditano. Góngora preparado na portería Escalona. Aí está Góngora, lanzamento, gol. Agora ben executado por parte de Góngora. Anotou o xogador andaluz. E vai ser Belforti agora por parte do Lugo. Vemos de novo o lanzamento de Góngora. Adivinou a intención Escalona. Tamén lle faltaron centímetros, ainda que estiva moito mellor executado por parte do xogador do Cádiz. Preparado Belforti. Aí está o argentino José María Belforti, executando o lanzamento. Belforti e detivo a Aulestia. Parou a Aulestia. O segundo lanzamento do Club Deportivo Lugo. Toma vantaxe o Cádiz. Vai ser agora a Quinsola. Aí vemos a intervención de Aulestia. O lanzamento de José María Belforti. O primeiro erro pro xogador do Lugo, consolado agora polos seus compañeiros. E a ver agora se Miguel Escalona pode devolverlle a igualdade a esta quenda de penaltis. Preparado a Quinsola. A ver se chega Escalona. Gol, fora o lanzamento. Semellaba aquí adentro o lanzamento de Quinsola. Perdeuse fora da portería do Club Deportivo Lugo, que recibe o ánimo agora o seu oponente. Neste caso de Escalona. Errou o xogador nixeriano. Volve a ter vida Club Deportivo Lugo.
Agora vai ser Luismi o encargado de efectuar este terceiro lanzamento. Preparado o xogador cacereño. Na porta Aulestia. A ver o lanzamento agora de Luismi. Para Luismi, gol! Empata Luismi. Festexo tamén coa súa bancada, cos 400 aficionados, cos 400 valentes que se dan cita nas bancadas do Carranza, e ningún dos equipos cede. Ninguén cede absolutamente nada. Vai ser Cases agora, o home que entrou nesta segunda metade. Vemos o lanzamento de Luismi, tamén adivinou a intención Aulestia, pero o golpeo foi perfecto. Neste caso, aí está Cases, o lanzamento de Cases, Escalona para o Escalona. Para o Escalona. Agora pode tomar vantaxe o Lugo. Pode tomar vantaxe o Lugo. Errou Cases, excepcional a intervención de Miguel Escalona. E vai ser Gerardo Verodia o que vai efectuar o lanzamento dende os 11 metros. Aí está o madrileño Gerardo Verodia. Vai ter o seu momento de responsabilidade nesta quenda de penaltis. 2-2. Lanzou xa un máis o Cádiz. O sangue frío de Verodia, que vai ser fundamental. Lanza Verodia e para Aulestia. Segue o 2-2. Errou Verodia. Partido para esquecer de Verodia, verdade? Tivo dúas oportunidades moi claras e agora tampouco atinou no lanzamento de penalti. Pero bueno, a cousa segue empatada. Este é o último. Héctor Juste vai ser o encargado de efectualo. 2-2. Os nervos podendo con algúns dos xogadores. Na porta Escalona. Héctor Juste o lanzamento. Lanza o poste o lanzamento de Héctor Juste. E vai ter a oportunidade Manu, vai ter a oportunidade o capitán Manu, que durante toda a temporada asumiu a responsabilidade de lanzar os penaltis. Vai ter a opción neste quinto lanzamento. Foise o poste, o disparo de Juste, errou o Cádiz os tres últimos lanzamentos, e agora vai ser Manu Rodríguez Morgade, o xogador nado en Suiza, ourensán de adopción, formado nas categorías inferiores do Ourense, capitán do Lugo, o que vai ter a posibilidade de conseguir o gol que lle deu ascenso o cadro branquivermello. Aí está Manu, o lanzamento, gol de Manu, o Lugo en segunda división A. O Lugo en segunda división A. Manu marcou o penalti decisivo. Houbo que sufrir 180 minutos, 120 minutos máis na quenda de penaltis, e ao final o Lugo sufrindo do meirande xeito posible.